días, mira, eres José Carou Rei? Sí, hola, bo día, mira, eu son José Pérez, o Concelleiro de Cultura de Noia. Estamos ahora mismo aquí na Casa de Cultura para darche unha boa noticia. Que fostes o gañador do certamen Relatos de Aventura Viles de Talamanca. Este é o momento no que o edil de Cultura Pepe Pérez lle comunicaba telefónicamente ao gañador, o escritor rianxeiro José Carou Rei, o fallo do xurado da 18ª edición do certame de Relatos de Aventura Vilés de Talamancos. A súa obra, Desvelando a de Mares Cambia, foi elixida polo xurado entre as 7 obras presentadas ao concurso. Con unha bonita carga de erudición, con unha bonita carga de afición cinéfila, e cunha linguaxe moi dotada, estéticamente moi apreciable, gramaticalmente moi correcta, con moito oficio. O certame Avilés de Talamancos está galardoado cun único premio de 3.000 euros e a publicación da obra, así como tamén cunha escultura do artista noiés Alfonso Costa. En este premio tan importante que, bueno, que no seu momento hai que elevar a idea da persoa que lle correspondeu, dotado con 3.000 euros en metálico, cunha escultura que fixo o artista noiés Alfonso Costa, tamén con esa publicación por parte de Toxo Soutos e este deseño e ilustración deste ano feito por Suso Xogaina. A entrega do premio Escritor Rianxeiro, profesor no Instituto de Espiñeira de Boiro, terá lugar no prazo dun mes.